Presidenta, boas tardes, señorías. Cando rexistramos esta iniciativa, o medicamentazo aínda era un rumor nos medios de comunicación. Hoxe está xa parcialmente reflexado no Boletín Oficial do Estado e amenaza que a día 10 de abril aínda dende as bancadas do Partido Popular denominaban alarma infundada promovida dende a oposición para desgastar o goberno, e xa, señorías, unha realidade. O 24 de abril podemos decir que o goberno do Estado inicia a demolición do sistema sanitario público tal e como coñecimos, polo menos, a miña xeneración. Deixa de ser, con este decretazo universal, definindo de novo a condición de asegurado en función da relación das persoas co mercado laboral. O medicamentazo, o Real Decreto de Medidas Urxentes para garantir a sostenibilidade do Sistema Nacional de Saúde e mellorar a calidade e a seguridade das súas prestacións, non se corresponde no seu contido co que realmente contempla o seu texto. É un nome oficial que agocha unha realidade, que é procurar do financiamento público un novo recorte de 7.000 millóns de euros a costa dos dereitos sanitarios da poboación. 7.000 millóns de euros. Que casualidade, estamos a ver agora, hoxe mesmo, o anuncio do que seguramente será o destino final destes fondos recortados á sanidade. Péchase o círculo, non? Quitámoslle 7.000 millóns de euros aos dereitos de saúde da cidadanía para garantir a continuidade de Bankia, que casualmente o socio financiero da UTE que está a construir o Hospital de Vigo, o círculo se pecha. Decía eu que volvíamos, o sistema deixa de ser universal con este decreto, vólvese parcialmente a un sistema contributivo que se tiña abandonado coa Lei de Sanidade, pero un sistema perversamente contributivo, porque non se renuncia ao financiamento da sanidade vía impostos e, por tanto, todos e todas pagamos a sanidade, o que compra unha barra de pan, sexa ou non sexa, residente legal no Estado, tamén financia a sanidade, pero solo van a ter dereito un grupo de poboación ao acceso ás prestacións e, por tanto, perversamente contributivo. Hoxe mesmo, en estos días, hoxe publícase unha carta dirixida por parte do Sindicato Médico, da Confederación de Sindicatos Médicos, aos grupos do Congreso pedindo que interpoñan un recurso de inconstitucionalidade contra este decreto, contra este Real Decreto, tamén unha carta ao señor Núñez Feijóo, precisamente pola eliminación da universalidade da asistencia sanitaria que supón este decreto. O sindicato Omega é quen reclama este recurso de inconstitucionalidade, dende logo non sospeitoso de ser amigo do Bloque Nacionalista Galego. Deixa, ademais, con este decreto, o sistema de saúde deixa de ser un sistema descentralizado e prodúcese unha recentralización que, lonxe de mellorar a xestión, vai supoñer novas ineficacias, burocratización, que vai a empeorar a xestión e o acceso ás prestacións e que, ademais, fará o sistema máis caro e máis dependente da sanidade privada. Faise este cambio cunha inxerencia do Estado nas competencias exclusivas das comunidades autónomas en sanidade, tamén nas competencias exclusivas que o goberno galego ten no desenvolvemento das políticas sanitarias. Xa que debe ser o goberno galego en exercicio destas competencias quen decida como se reparte o financiamento, como a que se dedican os fondos disponibles. Pero, ademais, o decreto fai unha usurpación preventiva de competencias cando indica que as comunidades autónomas só van poder establecer novos servizos cando presenten unha garantía de suficiencia financiera que deberá acreditar o Goberno central. E dicir que se coarta a futuro a posibilidade de establecer novos servizos na carteira
que complementen o recorte de servizos que se establece dende o Estado. E nós tamén, como a Plataforma Só Sanidade Pública, pedímoslle ao presidente Núñez Feijóo que defenda os intereses das doentes e dos doentes galegos, como mínimo, señorías, co mesmo ímpetu que defendeu hoxe o señor Castellanos, aínda que agardamos que o faga con máis éxito. Pero hoxe tamén sabemos polos medios de comunicación que a conselleira só contempla obedecer sumisamente estos mandatos de Madrid por máis que perxudiquen aos doentes galegos. Elimínanse no decreto servizos do financiamento e da prestación. Deixan de financiarse fármacos que non precisen receta, deixarán de financiarse fármacos que non se utilicen para o tratamento dunha patoloxía claramente determinada. Voulle expoñer un exemplo. A pílula do día despois, segundo este criterio, deixaría de financiarse. Os DIUs, segundo este criterio, deixarían de financiarse. Os anticonceptivos orais, segundo este decreto, deixarían de financiarse. Pero tamén deixarían de financiarse algunhas das prestacións que en este momento están na carteira de servizos, porque explícitamente indican que non se incluirán servizos que non estén orientados á curación de enfermidades. E, por exemplo, quedarían excluídos a interrupción voluntaria do embarazo, as vasectomías ou as ligaduras de trompas. Parece que a anticoncepción, señorías, leva camiño de desaparecer das prestacións sanitarias que ofrece e financia o sistema público de saúde. Quizáis teña que ver co seu plan de revitalización demográfica, quizáis esas sexan as únicas medidas concretas que coñezamos dese plan. Incorpora novos copagamentos dos que temos falado aquí, o transporte sanitario non urxente. Xa estamos a ver as reaccións das asociacións de doentes sobre a incidencia desta medida. Non sabemos moi ben aínda en que quedarán os novos copagos de próteses e de produtos dietéticos que son elementos fundamentais para garantir autonomía para a vida da xente, de moitas persoas, ou para garantir unha recuperación adecuada de determinadas doenzas. Pero si sabemos o que vai supoñer no copago farmacéutico. Modifican o sistema para aumentar a recadación. E sobre quen repercuten este aumento da recadación? Sobre os pensionistas e sobre os enfermos crónicos. En Galicia incorporan ao copago a máis de 686.000 persoas que cobran pensións contributivas e que até este momento estaban excluídos do copagamento farmacéutico. Somos a comunidade na que máis poboación se verá afectada polo novo copagamento en relación co total da poboación, porque somos a comunidade que ten máis pensionistas. Somos a comunidade que ten as pensións máis baixas do Estado e, como consecuencia, un impacto máis grave do copago para tantas familias que con esas pensións manteñen non só a persoa que cobra pensión, sino moitas veces a parte destos 277.644 parados e paradas. Tamén hai que facer unha referencia ao que supón como unha taxa á enfermidade, porque pagarán o 10% dos medicamentos todos aqueles que teñan unha pensión inferior aos 100.000 euros. O 10% dos medicamentos, a pesar dos topes que poderán efectivamente reclamarlle a Xunta cando sobrepase a súa factura farmacéutica. O sistema de reintegro semestral que se establece supoñerá instalar un novo procedemento burocrático que desvía a débeda das farmacias e a dirixe aos enfermos, que pasarán a ser acreedores da Xunta de Galiza. Non vai ser tan difícil conseguir que esta débeda ás farmacias quede escurecida, pola que sí que será difícil reclamación das persoas particulares ante o goberno galego. O que era unha amenaza desde abril é agora unha realidade que non debemos aceptar, que o presidente da Xunta, en exercicio das súas competencias, non debería aceptar. E con esta PNL ofrecémoslle ao Grupo Popular e ao Goberno a colaboración do Grupo do BNG para establecer unha barreira que impida que esos recortes
cheguen ás cidadáns e aos cidadás galegos. Demandámoslle, como fai a cidadanía, como fan os profesionais, que paren o medicamentazo. Teñen competencias, teñen tamén a demanda da cidadanía para que o fagan. Están as súas mans. Moitas gracias. Moitas gracias. Polo Grupo Parlamentario Popular, ten a palabra o señor Santalices. Gracias, señora presidenta. Boas tardes a todos, señorías. Coincido coa señora Bouza no como empeza vostede a exposición de motivos da proposición non de lei. Coincido porque vostede efectivamente afirma que Galicia xa fixo esforzos no tema da sostenibilidade. En eso estamos de acordo. E ademais, vostede e o seu grupo, nunha actitude responsable, respaldaron a medida máis eficiente que contribuiu á sostenibilidade do sistema. Nun penso que moi sensatamente como é a medida do catálogo priorizado de fármacos que en Galicia saben que tuvo un aforro importante. Sin embargo, os seus compañeros de bancada xa saben como os puxeron a vostedes porque votaban unha proposta iniciada por o Grupo Parlamentario Popular e como nos puxeron a nós. Que lle vou a dicir eu? Pero bueno, vostedes non se arruguen neso. E non, ahora non convén perder isto. Vostedes colaboraron na sostenibilidade do sistema. Non merece a pena ahora que se estropee isto. Medidas como esas e outras, pois, permiten que a repercusión da sostenibilidade económica teña un impacto moito menor en Galicia. O presidente acaba de cifrar que en Galicia o impacto da repercusión para cumplir co déficit de 1,5 que marca o goberno e que exija as comunidades autónomas, o impacto é de 69 millóns de euros. Claro, Galicia será xunto con Madrid unha das de menor importe, pero topámonos con outras autonomías donde o impacto sí que vai a ter unha cuantía, diría eu que vamos a ver como salen dela, 4.400 millóns e 2.500 millóns, como son os casos de Cataluña e Andalucía. Cifras que, desde logo, vamos a ver como se resolve isto. En Galicia, señorías, non se está a falar de cobros asistenciais. Ninguén fala de cobros asistenciais, só vostedes falan de cobros asistenciais. Home, non sei se sería conveniente que aquí volvéramos a sacar o papel que rompemos, pero se hai que volver a sacar o papel que rompemos, sacámolo, porque se usted nos volven a insistir nesta cosa. En Galicia non estamos a falar de cobros asistenciais nin de consultas. A proposición non de lei era da señora Bouza do Bloque, non era a súa. En Galicia non estamos a falar de cobros asistenciais nin en consultas, nin en hospitalización, nin en urxencias. Eu non sei que opinan vostedes do que dice Cataluña, porque Cataluña, home, é conveniente opinar do que pasa por aí tamén, non? Cataluña presiona para generalizar e aumentar el copago sanitario e quere ir a cobrar xa 5 euros por hospitalización. Eu non sei se isto vostedes como ven. Sin embargo, señora Bouza, a súa proposición non de lei dá pea que podamos discutir e analizar tres cuestións que vosted introduce na súa proposición. Unha, que papel xoga o Consello Interterritorial? Dúas, siguen sendo viables as transferencias sanitarias a comunidades autónomas? E terceira cuestión que vostede introduce, necesita o Sistema Nacional de Saúde unha reforma en profundidade? Isto daría, o debate daría en profundidade para moitas cousas, pero alguna podemos introducir hoxe. Consello Interterritorial, aí están todas as autonomías. Aí se opina, a asistencia sanitaria está transferida ás comunidades autónomas. Cando se fixo o proceso de transferencia, o Estado se guarda tres competencias para ele: a legislación básica en materia de produtos farmacéuticos, a sanidade exterior e a alta inspección. Esas tres competencias son do Estado. No Consello Interterritorial se discuten e se toman acordos que posteriormente teñen que ser
refrendados polo goberno. E as comunidades autónomas teñen a capacidade, en principio, de propoñer e suxerir cuestións. Digo en principio, porque ahora vostede parece que quere acollerse a rebeldía contra as decisións que se poden adotar no Consello Interterritorial. E claro, aquí é onde chocamos un pouco, porque hasta non fai pouco a ministra Pajín vetou determinadas propostas que a nosa comunidade autónoma levaba ao Consello Interterritorial. Vostede o sabía, pero vostede non dixo nada. E ao mellor, naquele momento había que dicilo, porque se levou ao Consello Interterritorial un tema moi importante como era o tema da prestación farmacéutica. Como ben sabe, porque vostede está informada, me consta, neste último Consello Interterritorial faláronse de moitas cousas. Cobro por receta, cobro por hospitalización, cobro por consulta, e o Consello Interterritorial, e podémolo dicir con claridade, tumbounas. Polo tanto, primeira reflexión a que podemos chegar: o Consello Interterritorial sirve para algo. Debemoslle facer caso. E le sugieren, vamos a ver, entre outras cousas, no, o decreto fai no goberno, e le sugieren, vamos a ver o que fai Cataluña e o que fai Andalucía. Que non pase despois o de sempre, que as comunidades que van, permitan unha expresión, de gallitas, son as que despois, galiña, bueno, de gallitas, bueno, en fin, son as que despois nos endeudan a situación e témola que pagar todos. Segunda cuestión, siguen sendo viables as competencias sanitarias ás comunidades autónomas? Galicia claramente di que sí. Costou moito conquerilas, moitísimo. Home, cabe recordar que hasta o presidente Laxe, cando quixo abordar as transferencias no goberno tripartito, pediunas e nin foi recibido por o presidente do goberno, que era o señor Felipe González. Dramático. Dramático, eh? Eso é dramático. A chegada do presidente Fraga a Galicia, falando da importancia das competencias, acabou con este aldraxe. E se ultimaron, gracias a él, moitas cousas. 500 centros de saúde se construíron en Galicia. Unha amplia red hospitalaria, con novos hospitais e incorporando a transferencia de hospitales de corporacións locais. A rede de transporte sanitario, o 061, e unidades de alta especialización que chegaron a Galicia coas transferencias. Cirugía cardíaca, en algún hospital, cirugía torácica, hemodinámica, en fin, unha alta especialización. As transferencias permitíronos, polo tanto, definir e actuar en función das nosas necesidades. E aquí, señorías, e con toda a claridade o decimos, non hai un paso atrás. Polo tanto, estamos de acordo coas transferencias. Terceira cuestión. Necesita o Sistema Nacional de Saúde unha reforma en profundidade? Bueno, España dispón dun dos mellores sistemas sanitarios do mundo, nadie o duda, que se financia, e podemos dicilo, a un coste razonable, pero que necesita, penso que, unha reforma en profundidade. Estamos ante un sistema aceptable, eu diría que bo, pero non sostible, É un sistema universal e accesible, en igualdade de condicións, para todos os ciudadanos, pero é un sistema ineficiente. Estamos, señorías, lonxe do que, actuando de outra maneira, podríamos conquerir. Hai indicios evidentes de un uso inadecuado de servicios. Frecuentación exagerada, servicios duplicados, tecnoloxía sin evaluar, variabilidade injustificada de determinados servicios. Hai moitas propostas que tamén teñen que ver co organización e a información e que non se están tendo en conta que deberíamos de aplicarla. Tamén se fai necesario escapar un pouco da demagoxia, eu diría un pouco non, un bastante. A asistencia sanitaria é un terreno moi fértil para a demagoxia. Eu escoitei o outro día unha frase terrible que creo que non se debe pronunciar, pero que se pronunciou, e é que
es preferible que ingresen personas en los hospitales sin necesitarlo a que alguien muera por no pagar. Si reflexionamos sobre esto, esto nunca pasará, señorías. Pero, de alguna manera, está introduciendo que hay pacientes que pueden estar mal atendidos porque hay gente que, sin necesitar objetivamente ser atendida, pueda estar bloqueando un sistema. Esto é o que están diciendo. Esto é o que están diciendo. Esto é o que están diciendo os que sugieren esto. Por lo tanto, vivimos un momento no que a sanidade ten que ter en conta as principales determinacións do gasto sanitario. E xa remito, xa remato, señora presidenta. Tecnología e demografía, porque, señorías, especialmente, e isto é certo, as nosas persoas maiores envellecen, máis que nunca, pero envellecen con mala saúde. E isto é un problema que, evidentemente, está aí. E a nosa emenda aposta por dous cousas moi claras. Garantir as competencias, como xa dixemos, e garantir a viabilidade do noso sistema sanitario. Esa é a nosa moitas proposta. Gracias, nada máis, señor presidente. Moitas gracias. Polo grupo parlamentario autor da proposición non de lei, ten a palabra a señora Bouza Santiago. Grazas, presidenta. O Grupo Socialista propón unha emenda de engádiga exixindo a derrogación do decreto e imos ya admitir, aínda que non é a única medida posible, nin siquera eu creo que é a máis doada de levar adiante, porque hai outras posibilidades para o Goberno que non sexan reclamar a derrogación do decreto. Pódese, incluso ao mesmo tempo que se fa iso, interpoñer recurso de inconstitucionalidade polo ataque que suponga o dereito básico á saúde, como indica o sindicato Omega. Pódese interpoñer recurso por inserencia nas competencias propias, como xa teñen anunciado o País Vasco ou Andalucía. Pódense aproveitar os días que quedan para a convalidación do decreto e modificalo sustancialmente para retirar todo o que significan recortes. O Partido Popular ten maioría suficiente no Congreso dos Diputados, incluso tramitala como lei, e ter tempo para incorporar aportacións dos grupos. E, por tanto, non é a única medida, pero aceptámola porque entendemos que pon no tempo, pon no momento actual, despois da publicación no BOE do Real Decreto, a nosa iniciativa. Señor Santalices, o Consello Interterritorial xa temos debatido máis veces e cando quera volvemos a facer, é un instrumento de coordinación e útil como tal, pero non é un instrumento executivo e non pode obrigar as comunidades autónomas a tomar medidas por moi maioritarias que sexen dentro do Consello. E aí está limitada. Galiza quere manter as súas competencias? Naturalmente, aí vamos a estar con vostedes, pero peleen por elas. O BNG apoyará a defensa das competencias de Galiza, apoyará a defensa das competencias para garantir unha sanidade de calidade. Para non, se vostede o sabe, por riba das diferencias políticas está a defensa do país. E poderíamos colaborar. Pero non se ve por parte do Partido Popular que haxa ninguna intención de defender o exercicio das competencias, sino máis ben utilizar o Real Decreto como unha excusa e que mandan de Madrid e que non podemos facer outra cousa, o que non é certo. A reforma do sistema sanitario, fala vostede de poñelo en riba da mesa, pois cando queiran, por que é tan bo o sistema sanitario español? É tan bo, é tan barato, é tan eficaz, porque está pouco privatizado en comparación cos sistemas sanitarios dos países do noso entorno, que iniciaron o proceso de privatización moito antes e se están a ver os resultados. Son sistemas máis privatizados, menos eficaces, máis caros, menos eficientes, que garantizan menos a saúde da poboación. Aprendamos dos erros do noso entorno. As ineficiencias do sistema que as hai non están no pouco privatizado que está, están en rutinas que se crean por falta de inspección e de control, están na falta de inspección e de control. Poñan en riba da mesa cuestións que teñan que ver con unha mellor inspección das rutinas que erróneas, ineficientes, e con un maior control do fraude. Poñan en riba da mesa, xa lle temos demandado en moitas ocasións, pero, dende logo, as ineficiencias no sistema non se resolven con recortes
recortes de servizo, nin coa privatización de servizos, nin con copagos disuasorios que só excluen non ao que defrauda, non ao que mal usa, sino ao que menos cartos ten. Por tanto, non resolven os problemas e as ineficiencias que podan ter o sistema financiero, o sistema sanitario. Sobre a súa emenda, sobre o concreto da súa emenda, unha aclaración e unha proposta. Aclaración. No pasado pleno aprobamos por unanimidade unha iniciativa que impedía o establecemento do copago. No pasado pleno, no anterior, co seu voto. E, por tanto, vostedes ao mesmo tempo aproban unha iniciativa contra o copago e defenden o copago. E o fan, por que revisan o significado das palabras? Vostede di, non hai copago, porque redefinen o termo prestacións asistenciais e dicen, son prestacións asistenciais aquelas que non teñen copago. E xa está, resolto o problema, non hai ninguna contradición. Pero claro, nós non lle imos entrar nese xogo. E por iso vamos a facer unha proposta. No seu segundo punto, vamos a facer unha proposta de texto alternativo. Si realmente están a favor... Vaya rematando. Remato, presidenta. Si realmente están a favor de que non se incorporen novos copagos, seguro que chegaremos a un acordo. Si non, quedarán vostedes un pouco en evidencia. O Estado, con este Real Decreto, está incumplindo a Constitución e está inxerindo nas competencias desta comunidade autónoma. O Goberno galego pode reclamar que non sexa así e pode, ademais, establecer medidas compensatorias con recortes que non quede máis remedio que asumir. Remate, e, por tanto, esta pelota no seu tellado. Pídolles que aproben esta iniciativa e que reclamen do Goberno galego que exerza como Goberno das galegas e dos galegos. Moitas gracias. Proposición.